O Polo de Emprendemento de Vilanova, con sede no Pazo de Vista Real, é o número 15 da rede deseñada pola Xunta, o terceiro da provincia de Pontevedra. Aquí calquera persoa que queira emprender un negocio ou consolidar o seu proxecto pode recibir de balde apoio e asesoramento. É unha oficina de acompañamento e asesoramento integral que ofrece información sobre todos os aspectos e fases relacionadas co emprendemento, desde a realización do proxecto, o plan de empresa, ata a elección da forma xurídica, as liñas de axudas e subvencións das distintas administracións públicas. Os seus responsables salientan ese carácter integral do asesoramento, servindo de acompañamento ao longo de todo o proceso. É un asesoramento integral en todas as fases. Poderíamos, de feito, non é necesario que teña unha idea e veñan a asesorarse. Empresas que ao mellor necesitan incrementar as ventas. Subliñan tamén que neste espazo son ben recibidos tanto emprendedores que queren desenvolver unha idea como aqueles que queren seguir desenvolvendo un proxecto que xa está en marcha. Hai tanto ideas como proxectos que xa van a salir adiante, como empresas xa consolidadas que necesitan un apoio ou dar un salto máis. De feito, clasificamos os proxectos en diferentes etapas: emerxer, explorar, executar e expandir, dependendo do grado no que estén. Se simplemente teñen unha idea, se queren desenvolver o proxecto, xa se están para sair, ou se esta empresa consolidada e necesitan apoio, ou se a empresa necesita dar un paso máis. Dende a súa inauguración hai apenas 2 semanas, neste Polo de Emprendemento de Vilanova xa se está acompañando a 40 proxectos. O polo inaugurouse o 13 de novembro e xa temos máis de 40 proxectos activos. Porque o campo de actuación deste polo non se limita só a Vilanova, ata aquí poden acudir persoas das comarcas do Salnés, o Barbanza, Caldas ou Pontevedra. Este ámbito inclúe todos os concellos da Ría de Arousa, pode vir un emprendedor de Ribeira, por exemplo, da comarca de Pontevedra, da comarca do Ulla, temos a Tamarín, Campo Lameiro. Aínda que a maioría son mulleres, temos de diversos sectores e de diferentes concellos que comprenden toda a zona do Polo de Vilanova. A rede de polos de emprendemento impulsada pola Consellería de Emprego, Comercio e Emigración botou a andar a mediados do 2022. Nestes momentos conta xa con 15 oficinas activas, onde xa se prestou asesoramento a máis de 2.800 proxectos empresariais en diferentes fases e realizou máis de 7.500 titorías.